Ola, amigas e amigos, meu nome é Anxo Fariña e hoxe vos vou ler un anaco do meu libro Os Megatoxos e a Batalla Errante. Un cofre maldito. Século XIII despois de Cristo, pirámide de Kukulkan. O obxeto escintilou baixo o ollar fascinado do sacerdote. Fabricado en ouro, a súa dos deuses, o cofre era alongado e non demasiado alto, como se fose deseñado para albergar unha frauta ou un obxeto semellante. O exterior estaba decorado con imaxes do deus Quetzalcóatl, tamén chamado Kukulkan ou a serpe emplumada. O deus da vida, da luz, da perpetuidade, da sabedoría e do coñecemento, patrón do día, dos ventos e rexedor do oeste. Un deus complexo con dualidade escrita no seu ser, erro e perfección, movimento e quietude, creador e destructor do mundo. O sacerdote estaba moi nervioso e, cando chegou ao alto da pirámide, case queda sen respiración. Pero non polo esforzo, senón porque ali estaba a extraña planta con pugas que se aparecera en soños a noite anterior. Neses soños, o sacerdote viu o pasado, o presente e o futuro. E no futuro, viu 4 mozos con incribles poderes que rivalizaban cos dos deuses. Tamén viu unha ameaza para as persoas, e esa ameaza era unha peculiar planta que os rapaces chamaban toxo, un vegetal capaz de dotar dun poder infinito a aquel que o posuíse.